Lugo conta co primeiro Museo de Arte Urbana ao Aire Libre de Galicia nunha rúa, a do Esquecemento. Obras de Diego As e do colectivo Concepto Circo exíbense no exterior dos inmobles candás de artistas noveis que dan cor a rúa cos seus grafitis. Alcaldesa de Lugo Lara Méndez na compaña de veciños e veciñas da Milagrosa e de algún dos autores das pinturas inaugurou a remodelación da vía que ademais pasa a ser peonil. Unha verdadeira festa cidadá Durante a que se descubriu un tótem cos nomes dos artistas que participaron na decoración das fachadas e que seguro atraerán visitantes locais e foráneos.